Muy buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Permítanme que les presente a los invitados que me acompañan esta noche en esta mesa. Está a mi izquierda el diputado de la Cámara Autonómica por el Partido Popular de Galicia, don Miguel Santalices. Muy buenas noches, bienvenido. Hola, buenas noches, encantado de estar aquí. Igualmente, en representación del Partido Socialista de Galicia nos acompaña el diputado también de la Cámara Autonómica, el señor Francisco Cerviño. Muy buenas noches, ¿Qué tal? Bienvenido. Y en nombre del Bloque Nacionalista Galego está con nosotros su diputada en la Cámara Autonómica y viceportavoz, doña Ana Pontón. Muy buenas noches y bienvenida. Muy buenas noches. Y también, como cada jueves, está con nosotros nuestro compañero Marcos González, que nos irá transmitiendo los correos que llegan de nuestros telespectadores. Muy buenas noches, Marcos, ¿qué tal? Hola, buenas noches a todos. Aquí seguimos una semana más dándole voz a nuestros espectadores. En concreto, esta semana hemos decidido destacar un correo que nos pregunta sobre la muerte de Fraga y otro que nos habla del proceso judicial que atraviesa Baltasar Garzón. Lo iremos viendo. Muy bien, pues estaremos contigo en un par de minutos, Marcos. Con la futura ley de transparencia, los gestores autonómicos que no administren de manera eficaz su techo de gasto de sus presupuestos podrán ser juzgados penalmente. Es, sin lugar a dudas, el anuncio más polémico realizado por el ministro de Hacienda al día siguiente de mantener la primera reunión del Consejo de Política Fiscal y Financiera. En esa reunión, el ministro comunicó a los consejeros de Hacienda autonómicos la creación de una línea de crédito del Instituto de Crédito Oficial, ICO, para que puedan hacer frente a sus proveedores, además de advertir que las autonomías podrán ser intervenidas en caso de incumplir la estabilidad presupuestaria. Manuel Fraga reposa ya en Perves, como era su deseo, pero su Villalba natal también le ha homenajeado ayer, y el próximo sábado la Catedral de Santiago y su arzobispo, don Julián Barros, presidirá el funeral que cerrará el luto oficial por el que fuese el presidente de la Xunta durante 3 lustros. Partidarios y adversarios políticos, la sociedad civil y los ciudadanos de a pie, todos han reconocido en Manuel Fraga como un protagonista activo de la historia reciente de España y de Galicia. Pues al igual que la Unión Europea, España podrá intervenir en las comunidades autónomas que se excedan en su techo de gasto. Esta es una de las medidas aprobadas en el Consejo de Política Fiscal y Financiera, pero no la única. Veamos en el siguiente informe el resto de las medidas. El gobierno de Rajoy ha fijado el compromiso con el déficit público como su máxima prioridad y con su primer Consejo de Política Fiscal y Financiera ha querido asegurar que las comunidades autónomas comparten su compromiso, fijando mecanismos para controlar sus presupuestos. Así, desde ahora todas las comunidades estarán obligadas a establecer un techo de gasto en sus presupuestos que respete los compromisos de déficit público. De no hacerlo, podrían ser sancionadas o incluso intervenidas por el Gobierno central, que establecerá un control semejante al de la Unión Europea con países como Grecia e Italia. Sanciones de carácter económico, en primer término, dependiendo de la magnitud de la desviación y de la reiteración de la desviación, y puede llegarse a la intervención, que realmente tenga que ser la Administración Central del Estado la que, junto a la Administración autonómica o local, pues lleva adelante un plan de saneamiento, como en la Unión Europea. Además, las sanciones podrían llegar a alcanzar personalmente a los gestores públicos. El ministro de Hacienda adelantó una nueva ley llamada de transparencia que fijará responsabilidades penales para los políticos que incumplan sus presupuestos. Como contrapartida a todas estas medidas de control, el Gobierno central se esforzará para garantizar la solvencia de las comunidades. Aún no está claro si avalará su deuda, pero ya sabemos que se hará responsable de las autonomías con problemas de liquidez. El Gobierno de España se hace responsable de que ninguna administración que no sea irresponsable a su vez vaya a tener problemas muy agudos de liquidez. Según Montoro, si hay pagos pendientes a proveedores, existe un déficit encubierto que debe ser atajado. Por eso pondrá en marcha una línea de financiación del Instituto de Crédito Oficial destinada a salvaguardar la liquidez de las autonomías. Paralelamente, también revisará las deudas del Estado con las comunidades autónomas. En el caso de Galicia, abre la puerta a una posible devolución de los 805 millones reclamados desde hace tiempo por la Xunta en concepto de fondos de compensación.
Bueno, nutrido Consejo de Política Fiscal y Financiera en cuanto a contenido. Si acaso vamos un poquito por partes. Las condiciones de este crédito ICO a las comunidades autónomas todavía se desconocen, no sabemos los detalles, pero, señor Santalices, ¿cree usted que Galicia tendrá que hacer uso de él? Hombre, eso es una decisión que indudablemente tendrá que valorar el presidente y la Consellería de Economía en este caso, pero yo creo que destacaría como más importante digamos de las noticias que nos acaban de relatar dos cosas fundamentales. Primero, que se garantiza de alguna manera la solvencia y aquellas autonomías que pueden tener problemas financieros. Esto me parece que es un paso muy importante. Hay una medida que no se comentó, pero que sí que se plasmó ayer, el otro día en el Consejo, que es que se aplaza de alguna manera el tiempo para devolver a 10 años el dinero que tenían que devolver las comunidades autónomas. A mí me parece que estas son medidas, algunas de ellas ya solicitadas por el propio presidente de la Xunta. Recordemos que nuestra comunidad es la primeira que estableceu un teito de gasto, que despois foi copiada polo Goberno Central, e creo que esta é unha línea a seguir. O da cuestión da responsabilidade penal, isto é un debate xa, creo que moito máis profundo. Non sei hasta que punto, non son un xurista para poder interpretar se isto se podrá facer así ou non. O que sí é certo é que o que se está lanzando é un mensaxe de decir, oiga, non se pode gastar máis do que se ten, porque senón entramos nun problema que pode ser grave non só para a comunidade autónoma, senón grave para o conxunto do Estado español. O igual que Europa lle pide responsabilidades aos países da Unión Europea e aos países europeos, España tamén pode pedir responsabilidades a determinadas comunidades autónomas, sobre todo se os seus presupuestos son os que fixan e despois se gasta moito máis, ven presentando documentos que non son documentos, digamos, legales, porque hai unha deuda aí encoberta. Entón, por lo tanto, eu penso que isto, en principio, é positivo. Insisto, o tema que é o que máis está destacando e xa que máis controversia está xerando é a responsabilidade penal que pudera ter. Eu creo que neste tema hai que darlle unha volta, esperar o desenrolo de como ven isto, pero en todo caso eu creo que aí hai que ter un pouco de prudencia. Vamos a interpretar máis o mensaxe de que non se debe de gastar máis alá do que non se ten. Señor Cerviño, ¿su opinión? Con respecto tanto a la línea de ICO, es decir, hay un paquete de medidas que han sido aprobadas en ese comité financiero, en ese comité de política fiscal y financiera, y aparte está el tema del juicio penal, sí, o la responsabilidad penal de los, sí, gestores, ¿no? Bueno, a nos parecenos ben que se habiliten créditos do Instituto de Crédito Oficial, que xa se estaba traballando neso, parecenos ben. Tamén que se adíe a devolución da débeda. Creo que eso darlle, digamos, solvencia neste momento ás comunidades autónomas está ben. Facilitar, ademais, que se poda pagar aos proveedores, que hai moitas comunidades que deben moitos cartos, en Galicia tamén, pero non é a principal, ni moito menos, hasta onde eu sei, pero hai comunidades como Valencia, como Baleares, onde están nunha situación moi grave, e iso xenera problemas económicos realmente serios, de peche de empresas, de aumento do desemprego. Por lo tanto, eso nos parece acertado en ese sentido. Logo, a cuestión da intervención das comunidades, bueno, habría que ver en que condicións, si é na mesma línea que a Unión Europea, con esas cautelas e chegando hasta eses extremos, bueno, non teríamos nada que decir, porque estamos xa na Unión Europea, e se a Unión Europea pode intervir Estados de unha maneira, digamos, similar, pois creo que o Estado podería intervir en determinadas condicións, e creo que habría que regularlo moi ben, pois podería intervir. De feito, xa a Constitución e as leis admiten que en determinados momentos o Estado xa pode intervir incluso pode suspender un estatuto, o sea, un estatuto de autonomía, o sea, as cousas chegan hasta ese punto, según as leis vixentes, quero decir, non? Afortunadamente, espero que nunca se chegue a eso, non? Pero nunha situación de extrema podría suceder eso. Entón, quero decir que cunhas condicións moi medidas e moi concretas, pois
podería ser aceptable desde o punto de vista tamén en que eso se fai na Unión Europea. Respecto á cuestión das responsabilidades penales, a nos parece unha barbaridade directamente, así claramente, non? Porque, en primeiro lugar, todas as administracións teñen xa uns interventores que impiden realmente, ou deberían impedir, que se produzan compromisos de gasto naquelas partidas orzamentarias onde non hai creto. Eu, que fun, como Miguel Santalices, xestor de un gran hospital, de 2 grandes hospitais, con presupostos moi superiores a todos os concellos de Galicia, non a todos xuntos, sino aos maiores, con presupostos moi superiores a moitas das consellerías existentes, eu non podía gastar se un interventor non me intervía o meu gasto. Eso non se podía facer se non había orzamento. Na comunidade autónoma que existe un interventor, debería e é teóricamente igual. Por lo tanto, eu creo que eso é innecesario, pero que ademais depende para que se xenera o déficit. Eu creo que o déficit para servicios sociais, para sanidade, para educación, sobre todo para a sanidade urxente, non se pode parar un hospital porque a xente simplemente morre se non se atende a tempo. Para educación, para servicios sociais, que tamén morre a xente, por certo, de frío ou de fame, pode morrer se non se atende. Por lo tanto, aí eu creo que eso, xenerar ese déficit hasta o límite que admite a Constitución na modificación que foi aprobada na anterior legislatura, de acordo ao Partido Popular e ao Partido Socialista, eu creo que eso non se pode limitar máis. Remato enseguida. Sí. Haremos unha segunda ronda. Sí, unha cuestión moi breve. Eu creo que, en ese sentido, sí podería ser admisible. A cuestión eu creo que esta proposta é unha proposta populista, do mismo sesgo que cando se di eso de que cando hai un crimen horrendo como os que pasaron en Andalucía, decir, vamos a aumentar, vamos a endurecer a lei do menor, é dese mismo tipo de cuestións, é dicir, que é retroactivo, como di o presidente de Extremadura, eso é unha ignorancia supina. O dereito penal nunca é retroactivo, eso é imposible. E, bueno, en todo caso, a ver se aplicaría retroactividade ao señor Ruiz Gallardón, o ministro de Xusticia, que, por certo, é quen ten que xestionar esta cuestión. E, claro, dixo un Madrid absolutamente endevedada, que ten o 25% da débeda de todos os concellos de España. Señora Pontón, su partido no está de acuerdo, tengo entendido por las declaraciones que ha habido, en absoluto con la posibilidad de una intervención del Gobierno de España en las cuentas autonómicas, ¿no? Ben, eu o primeiro que diría é que esta é unha medida que vai claramente na liña que nos cremos que se vai a producir neste mandato de centralización de competencias, de ataque ao autogoberno. E o máis grave é que as decisións que se están abordando no Consello de Política Fiscal, que ainda non coñecemos o detalle, habrá que estudar logo se eso se materializa ou non, porque mesmo algunhas son simplemente intencións, non abordan os cambios precisos e necesarios para que Galiza teña máis instrumentos para facerlle frente ao grave problema que ten hoxe o noso país en termos de desemprego, en termos de atención aos servizos públicos básicos. Nos defendemos que un dos principais problemas que ten o noso país é un sistema de financiamento claramente insuficiente para atender as competencias que nos temos que atender. Esa era para nós a reclamación que debía de levar o presidente da Xunta de Galiza, ou neste caso a conselleira de Facenda, a ese Consello de Política Fiscal, e vemos como esa medida non se aborda e se vai a parches que para nada van a solucionar os problemas que ten o noso país. Vemos ademais como o Partido Popular está incidindo nunha liña que é claramente regresiva, porque aquí se sigue co dogma que, aínda que agora o Partido Socialista queira rectificar, foi o que aplicou no pasado mandato, de que o problema da crise ten a ver cos déficits públicos e que a saída da crise vai a pasar porque as administracións teñan un menor papel no ámbito da economía e porque reduzan tamén a prestación de servizos públicos. Nos decimos que esa política é unha política fracasada, que é unha política que o único que vai a provocar é máis paro, é máis desigualdade social, son máis injustizas e que para nada nos van a sacar desta crise económica. E aquí o que tamén xa verificamos é un cambio de actitude da Xunta de Galiza, que declina defender os intereses do noso país e ponse ao servizo dunha estrategia de partido. Sobre o segundo aspecto, porque me parece que é importante en relación con si vai haber responsabilidades penais,
non pola xestión dos recursos públicos, sino polo déficit público, que son cuestións moi diferentes, bueno, pois eu creo que estamos ante unha medida demagóxica que quere situar, como digo, a responsabilidade na crise nun suposto gasto excesivo que eu non vexo por ningunha parte, porque en Galiza se algo temos é un déficit social e temos un gasto, un investimento público moi inferior ao que teñen outros países comunitarios, e é unha medida para descentrar a atención tamén sobre os recortes. En todo caso, a pregunta, e creo que eso estaría ben coñecer tamén aquí a opinión do Partido Popular, é se esa mesma medida se lle vai a aplicar aos responsables privados, por exemplo, da banca, que con unha xestión irresponsable levaron a quebra pois aos bancos, que logo os temos que rescatar con fondos públicos, porque eses sí que son un dos grandes causantes da crise. Sin embargo, nese terreo o Partido Popular, nin no seu momento o Partido Socialista, queren entrar. Señor Santalices, quere contestar a esa pregunta? Bueno, vamos a ver, hai unha cousa que sí é certo e que deberíamos de analizar. Podemos discrepar, xa sei que vos, en concreto, o Bloque Nacionalista Galego discrepa no que é o concepto de Estado español na súa globalidade. Se hai unha comunidade autónoma que nun momento determinado non cumple co que son os presupuestos e ten un desfase económico, eso repercute no contexto do Estado español. Eu xa estou cansado, eu repetín en varias ocasións, de que en un momento determinado salían favorecidas sempre, por exemplo, o Tuco Cerviño non me podrá contradicir nesto, no eido sanitario aquelas comunidades que máis se endeudaban. Porque de repente aparecía unha lei que condonaba a deuda das comunidades autónomas que se endeudaban no tema sanitario, co cual esas comunidades autónomas habían endeudado, dispoñen dunhos mellores servicios sanitarios porque habían utilizado máis recursos e de repente o papá Estado lle pagaba todo. Eu me nego a eso, non? Eso non pode ser. En todo caso, isto témolo que analizar como analiza, por exemplo, a Unión Europea. A Unión Europea, se hai un país que ten un desfaso, eso repercute no contexto do euro, no contexto da Unión Europea, e a Unión Europea decide intervenir. Bueno, en España habrá que facer algo similar. Eu non quero que haya unhas comunidades que Galicia deu un exemplo neso, e a única unha das que mellor cumpriu, foi a primeira que estableceu unha lei para non gastar máis do que se tiña, e nos acabamos... Non é certo. Como que non? A primeira que aprobou non para... É que esa lei non é gastar o que non se ten. Foi a primeira. E nos cumplimos ora claramente... Esa lei é recortar os servizos públicos. Co déficit, no 2,38, cando a media das comunidades autónomas pasou por encima do 3. Por lo tanto, eu non quero que a miña comunidade autónoma sea a gran sacrificada de todo. Eu creo que aquí hai que ter unha visión de Estado. Cataluña, por certo, xa dixo que non. Cataluña non quere, Cataluña dice, en todo caso, a lo mejor le podemos rendir cuantas a Europa. Bueno, pois é unha maneira de verlo que eu, desde logo, non comparto, e tamén entendo que vos, coa vosa filosofía que tendes, tamén digas que o Estado non ten ninguna capacidade ou non debe de coordinar o conxunto das autonomías. Penso que neste tema sí, porque hai que ser solidarios. En xogo están moitas cousas. Está o Sistema Nacional de Saúde, están as pensións, están moitas cousas. Unha comunidade autónoma provoca un interfase, ten que haber unha penalización. Insisto, non teño claro, e desde logo, pois, ese é un tema que habrá que revisar, o que eso se poida, de alguna maneira, penalizar por a vía penal. Eso é un tema que, ora, no outro tema, estou en absoluto a favor de la intervención. Señor Cerviño. Bueno, como creo que son a única voz discrepante... Se me permites un minuto... 20 segundos para luego ya rematar este tema y pasar al siguiente. Eu creo que en condicións moi medidas e moi regladas que creemos que sí se pode facer. Que non ten sentido que diga Artur Mas que están dispostos a que interveña Europa, pero non o Estado. É un absurdo, aparte que é imposible na legislación actual da Unión Europea. Eso é unha cuestión, bueno, é unha especie de dislate, non? Na miña opinión. En todo caso, o problema aquí é que os recortes, a fixación do déficit ou do máximo que se pode gastar, o problema é que agora, claro, está ben, somos solidarios, pero xa aquí estamos pagando, entre comillas, estamos sufrindo, están os cidadáns sufrindo os recortes levados a cabo polo goberno de Núñez Feijóo, e agora resulta que vamos ter tamén que pagar cos nosos cartos os recortes dunha comunidade autónoma como Valencia, onde realmente o dislate no gasto foi absolutamente brutal, non? Desde a Fórmula 1 ao Fórmula 1, a Cidade das Ciencias e das Artes,
a terra mítica, todas estas cousas míticas de Valencia, ahora resulta que temos que pagalas entre todos. Bueno, pois nos parece moi preocupante esa situación, non, realmente. Señora Pontón, brevemente, por favor. Moi brevemente direi que creo que o Partido Popular pois claramente ten abandonado ningún tipo de defensa do limitado autogoberno que ten Galiza. Eu creo que ademais está falsificando a realidade. As comunidades autónomas non son as culpables do déficit público que poda existir no Estado español. De feito, se analizamos o peso do déficit, veremos que quen máis déficit ten é o Estado, a pesar de que as comunidades autónomas teñen competencias en materias moi importantes para o benestar dos cidadáns, que xestionan a sanidade, xestionan a educación, xestionan os servizos sociais e, por lo tanto, todo isto, como digo, é unha maraña que ten dúas intencións. A primeira, ir cara ese camiño de restarlle competencias que creemos nos que xa son moi limitadas ao noso autogoberno, e iso non é un fin en si mesmo, é un medio, e eu creo que os galegos e as galegas estaremos mellor administrados desde a nosa terra que desde Madrid. E logo insiste noutra idea que, como digo, é falsa, porque o problema que ten o Estado español non é que non teña maior capacidade para ter recursos, porque nós sí que creemos que as contas teñen que ser equilibradas, que ninguén pode gastar máis do que pode gastar, que iso non quere decir que un non poda endebedarse como fan as familias cando teñen que mercar unha vivenda, e que, por lo tanto, tamén hai que dar un debate sobre que tipo de fiscalidade hai no Estado español. O PP acaba de demostrar que non ten ningún tipo de intención de avanzar nunha dirección progresiva. Acabamos de ver unha reforma que, frente ao que se dixo en campaña, lle sube os impostos a aquelas persoas de clase media e de clase baixa, deixa as grandes rentas sin tocar, e, por lo tanto, o problema está en que non se quere ir a canto ingreso o Estado, e, por exemplo, hai unha grande fraude fiscal, unha gran evasión, as grandes fortunas case non tributan, e, sin embargo, se di que a sanidade, que a educación son insostibles. Pois eu non o creo. Estamos ante a aplicación dunha política claramente neoliberal que vai arrasar con dereitos e que está facendo unha sociedade cada vez máis desigual e máis injusta. Bueno, rematamos aquí esta primera parte de la discusión. Seguro que seguiremos debatiendo, evidentemente, de financiación autonómica en los siguientes programas. Vamos, si les parece, con la primera pregunta de nuestros telespectadores. Adelante, Marcos. Pues el primer correo de la noche nos lo envía Jaime Barreal, un espectador que se muestra extremadamente crítico con el proceso que atraviesa el juez Baltasar Garzón. Jaime afirma no entender cómo es posible que se procese a un juez por investigar un caso de corrupción política y empresarial como el Gürtel. De hecho, llega a preguntarse si no se estará tratando de dar una lección a otros jueces para que se lo piensen dos veces antes de investigar este tipo de casos. Bueno, el caso Garzón. Opiniones, señor Santelices. O de sempre, absoluto respeto por a xusticia. Pero onto ia un comentario a raíz do proceso que se está iniciando, do xuicio que se está iniciando contra o xuiz, que alegaban que na defensa da defensa, era a expresión que utilizaban, na defensa da defensa, é todo válido, todo con respecto ás escoitas e demais. Bueno, este me parece un argumento un tanto peligroso, non? Entonces, eu creo que aquí hai que deixar que a xusticia faga o seu traballo. Eu penso que en España, aínda que eso que se dice que a xusticia a xusticia sole ser bastante sensata a hora de tomar determinadas decisións, e, en todo caso, penso que debemos de ser respetuosos co proceso que está en marcha. Señor Cerviño? Bueno, eu declaro personalmente garzonista. E así non engaño a ninguén, absolutamente garzonista. Dito isto, creo que, evidentemente, estos son, como diría Miguel Ángel Aguilar, los gritos de rigor, respetamos a independencia da xustiza, pero é moi sorprendente todo isto, é bastante inexplicable que o que está a suceder con Baltasar Garzón. Non vou usar os argumentos xurídicos, en outros casos, porque non son xurista, pero eso de que se procese un xuez por prevaricación, por ordenar unhas escuchas ou escoitas que hai votos particulares de xueces que din que están ben, hai fiscais que din que están ben, que as apoian, a verdade é que é bastante inexplicable. En todo caso, Garzón é un xuez. Bueno, isto ademais está costándolle un problema de prestixio a España no mundo inteiro, non teño ninguna dúda, pero é verdade que a mellor a xusticia hai que facela a pesar de todo. Eu quero decir que un xuez que non tuvo inconveniente en meter na cadea ou levar a un ministro do Interior socialista polo asunto do GAL,
que procesou a Pinochet, que meteu na cadea a Ubiña, aos Baúlos, a toda esta xente do narcotráfico, que foi un baluarte contra ETA e que agora ataca as cuestións relacionadas con o Gürtel e o posible financiamento irregular do Partido Popular, é un xuez incómodo, eu o podo entender, pero a mí parece, en definitiva, bueno, pues todo respeto á xusticia, pero isto a mí non me gusta nada. Señora Pontón. Bueno, pois eu non son nin pro-garzonista, nin anti-garzón. Si que penso que un xuiz que ten as súas luces e as súas sombras nos seus procedementos, poderíamos valorar o seu papel, vamos, en determinados procesos que foi máis que cuestionável, noutros si que penso que cumpriu unha labor importante, como pode ser en relación con narcotráfico. A partir de aí, a min pois tamén é das persoas que me sorprende que con moitas das cousas que pasan na xustiza e con algo que non é moi habitual, pois o único xuiz do que teñamos así un coñecimento amplo de que se senta a ser xulgados esa precisamente pois cando se toca dous temas que son delicados, non? O primeiro, unha cuestión de corrupción como é o caso Gürtel, e o segundo, que penso que foi o detonante real de todo iso, que é o inicio da investigación sobre os crimes que se cometeron no franquismo. É, desde logo, moi sospeitoso que digamos que estas cuestións se sucedan no tempo, non? Eu non sei, descoñezo exactamente cales son as acusacións, se teñen base ou se non teñen base, agardo que a xustiza sexa xusta. En todo caso, a min é tamén das que me resulta chamativo este procedimento, sobre todo porque teño moi claro que se abriu como resposta ao intento de deitar luz sobre ese período tan negro da historia do Estado español como foi o alzamento militar e o posterior réxime franquista, e o que sería penoso en termos democráticos tamén sería que o único xulgado ou condenado por un caso como o caso Gürtel acabara sendo Baltasar Garzón. A verdade sería un pouco esperpéntico. Seguiremos el caso, tengo entendido que ya ha quedado visto para sentencia, entonces sabremos lo que pasa en las siguientes semanas. Durante 16 años Manuel Fraga gobernó Galicia, 3 lustros que le permitieron dejar un legado importante en diferentes ámbitos del ejercicio político. Aquí, hoy en Galicia Opina, hemos querido hacer un balance de esas 4 legislaturas. Don Manuel Fraga Iribarne, exministro franquista y redactor de la Constitución, siempre se sintió llamado a presidir el gobierno de la España democrática. Pero la historia o quizás sus decisiones políticas le privaron de ese derecho, pese a fundar un partido político de la nada y conseguir en tan solo 6 años más de 5 millones de votos. Pero tras las elecciones de 1986 comprende que ha llegado a su techo electoral, por lo que decide refundar su partido y aupar al joven José María Aznar como líder del recién nacido Partido Popular. Hecho esto, decide volver a Galicia, su tierra natal, para conseguir la presidencia que España siempre le negara. Lo hace articulando un discurso galleguista muy moderado. Quería demostrar, según sus propias palabras, que las autonomías podían funcionar de manera seria sin caer en el nacionalismo y mucho menos en el separatismo. Con el lema Gallegos como a ti y el apoyo del Partido Centrista de Galicia, consigue por fin la ansiada mayoría absoluta y el 5 de febrero de 1990 es recibido en la Plaza del Obradoiro por más de 1000 gaiteiros para ser investido como presidente de Galicia. Ahí comenzaron 15 años de poder casi absoluto en los que consiguió avances incuestionables como la mejora de las carreteras interiores, los avances en electrificación y el impulso de la conexión con la meseta a través de la construcción de la autovía A52. Pero no solo por las grandes obras será recordado. Fraga fue un presidente de pequeñas inauguraciones, de paseos rurales y fiestas patronales. Viajero incansable, recorría Galicia tirando cohetes en las fiestas y comiendo cocido con los paisanos. Algunos hablan de cercanía con el pueblo, pero otros entienden sus movimientos como un fortalecimiento de las redes de poder provincial en las que descansaba el tradicional caciquismo gallego. Esta era una de las principales críticas de sus detractores, que también le acusaban de llevar a cabo una política desarrollista sin planificación, sin intención estratégica y que además destruía los valores paisajísticos gallegos. Pero de todas formas nada parecía importar. Manuel Fraga sumaba una victoria tras otra y los gallegos lo veían envejecer poco a poco en la presidencia de Galicia. Pero finalmente la actuación de su gobierno tras el hundimiento del petrolero Prestige, unida a su deterioro físico derivado de la edad, acabaron por hacerle perder la mayoría absoluta en las elecciones de 2005.
pero para el recuerdo nos dejó su obra con carreteras, parques industriales, canteras e incluso cierto macroproyecto cultural que para bien o para mal llevarán siempre la firma de don Manuel. Ha sido recordado pidiéndolo represidir. Bueno, en pocos minutos, la verdad, toda una vida es difícil, ¿no? Me gustaría pedirles a los tres que han compartido, me imagino, Parlamento y sesiones plenarias con el que fuera presidente de la Xunta, una valoración de esas 4 legislaturas, una breve valoración tanto del político como de la persona. Señor Santalices, comienza usted. Sí, sin inconveniente ningún. Eu estuve en 3 legislaturas con el, a última moi pouquiño, porque xa foi cando se marchou a Madrid como senador. Eu definiría como un home que sacrificou, e así hai que entendelo, o público polo privado. Foi un home que se entregou de cheo a vida pública facendo en detrimento do que era a súa vida privada, e aí fixo un enorme sacrificio. Era un home cunha gran capacidade de traballo, un home dunha valentía extraordinaria para defender Galicia e para afrontar calquer tipo de situación. Se me permiten, podo contar unha anécdota que nos pasou en Argentina, nun viaxe que se fixo a Argentina. Fraga empeñouse en ir á Federación Gallega de as Sociedades que preside Lores, que quixo ir, e fomos ali, e ali pois un tumulto que se montou ali, empezaron a enfrentarse con el, a gritar e tal, e el pese a todo mantuvo o discurso. Eu vendo a situación, me acerquei a el e lle digo: presidente, eu creo que é conveniente que salgamos de aquí. E entón me dixo: como salimos? Flanquei no por un lado, por outro lado o flanqueou Chema Ferreiro, o diputado do Bloque, e cando estábamos salindo por o pasillo, pois unha persoa que estaba ali me deu a min un golpe aquí no pescozo, e o que é o instinto natural que ten cada un, intentas revolveste contra eso. Entonces Fraga, con moi bo criterio, me dice: siga, non pelexe, que aquí non merece a pena que manchemos as maus. Chegamos, metímolo no seu coche, cando se marchou, arrancou un pouco o coche, deu rapidamente para atrás e preguntou mira tú que cousa, por a súa gabardina. Entón eu digo: Chema, eu referíame a Chema Veloso e me respondo Chema Ferreiro, estou aquí, porque Chema, entón o que quería era preocuparse, era un home, xa che digo, valiente, modernizou Galicia a nivel de infraestructuras, a nivel de servicios, un home que eu creo que nos elevou, e é unha opinión miña, a autoestima dos gallegos. Os gallegos temos certa tendencia a unha autoestima un pouco baixa. Fraga creo que nos elevou o nivel da nosa autoestima, e foi un home que lle deu prestixio ao seu goberno. Fraga foi un home reconocido, xa non só no Estado español, sino incluso en estados estranxeiros por o seu goberno. Por lo tanto, eu creo que foi un home ao que lle debemos moito, é un home que, desde logo, aportou moito á modernización de Galicia, que será sempre recordado. Señora Pontón, cambio de lado, que le parece, non? Que vostede diga, é a directora. Penso que seguramente neste momento, no que acaba de producirse o falecemento de don Manuel Fraga, pois non é ao mellor momento para facer un repaso dilatado da súa traxectoria, porque penso que mesmo algunhas cousas se poden malinterpretar. Para min, particularmente, pois resultame imposible poder colaborar en unha especie de ceremonia de confusión ou de santificación dunha persoa a que eu podo respetar na parte na que foi presidente da Xunta de Galiza, porque así o decidiron os galegos e as galegas, pero que en todo caso nin compartín a súa política, máis ben me situei en pensar que era unha política lesiva para este país, e tamén porque inevitablemente pois é unha persoa que nos recorda que aquí existiu unha dictadura da que el formou parte, que sempre se negou a condenar, e que a mí me parece, bueno, pois que eso tamén enturbia un pouco a visión que se poda ter dunha persoa pois como Manuel Fraga, non? Eu creo que evidentemente pois hai persoas que o
admiraron, que o aprecian, e o meu respeto nese sentido, pero tamén é unha opinión que en moitos aspectos pois non podo compartir, non? Pois porque, como digo, non creo que as infraestructuras as faga unha persoa, son acción de un goberno con financiamento público. Penso que nos anos de goberno de Manuel Fraga este país sufriu en termos económicos graves problemas aos que o goberno pois non foi capaz de darlle solución, e creo que tamén no aspecto cultural ou no aspecto idiomático contribuiu a unha visión folclórica do que é o noso país, pois nesa liña na que se decía na súa intervención, non, de impedir pois que Galiza puidera aflorar coa súa personalidade no conxunto do Estado, non? Eu, desde logo, non podo máis que expresar con sinceridade a valoración que sempre fixen desta persoa, porque, bueno, acredito que ainda que temos que ter respeto polos mortos, o que tampouco non podemos facelos vos simplemente polo feito de que xa non estén con vida. Señor Cerviño. Bueno, obviamente todo o respeto persoal e institucional como presidente de Galicia durante 16 anos, non? Votado pola maioría dos galegos de maneira moi importante. Dito isto, eu creo que non podemos nin debemos esquecer que Fraga Iribarne foi un franquista moi importante. Non foi un franquista light como Suárez, foi un franquista heavy, nos anos 60, moi heavy, responsable da famosa campaña de 25 anos de Pau, dun referéndum fraudulento, do ataque aos intelectuais que defenderon as mulleres dos mineiros en Asturias rapadas, da manipulación do asesinato de Ruano, da manipulación do fusilamento de Grimau, etc. O sea, eso os demócratas e os antifranquistas non o podemos esquecer xamais. Dito isto, como presidente de autonomía de Galicia, como presidente de Galicia, é verdade que encheu, eu creo que de contido, non de contido, sino encheu de maneira evidente o estatuto. As leis xa estaban feitas da etapa de Fernández Albor, por certo, e de González Laxe, sobre todo de Fernández Albor, as leis que desenvolvían o estatuto, pero el delle unha prestancia polo seu peso político innegable no Estado, por ser xefe da oposición durante moitos anos, polo seu papel na transición, por certo, un papel que eu creo que foi excesivamente exalzado. Neste momento eu non nego o papel de Fraga, o hizo Rosa Montero, se comió a los caníbales, o sea, meteu a ultradereita franquista, ou polo menos a dereita sociológica franquista na Constitución, o cual é de agradecer, e yo agradecemos todos os demócratas, pero o seu papel na transición, eu creo que, a pesar de ser un dos ponentes da Constitución, é secundario, o papel da transición e de outras persoas que non vou agora falar, porque están na mente de todos. En todo caso, eu creo que el é verdade que lle dá ese contido, pero, sin embargo, a xestión, eso que decía Miguel, de que é o modernizador de Galicia, eu discrepo deso. Foi un xestor, sin un plan estratégico claro, na miña opinión, que probablemente desaproveitou en gran parte os fondos extraordinarios da Unión Europea que viñeron nesta etapa, porque Galicia era unha rexión, digamos, que recibía moitos fondos pola súa situación económica. Eu creo que se apoiou, como creo que dixo Ana, sobre, ou polo menos na reportaxe, sobre os caciques tradicionais, algúns deles siguen vixentes, sobre os caciques tradicionais. E, bueno, eu creo que nese sentido o seu balance na comunidade autónoma incluso eu creo que é moi inferior ao que se está estes días dicindo, independientemente do noso respeto, do meu respeto persoal e do noso respeto como partido ao seu papel como presidente, institucionalmente, sin duda ninguna, o noso respeto e o noso sentimento polo seu falecemento, claro. Muy bien. Si les parece, vamos con la segunda pregunta de la noche de nuestros telespectadores. Adelante, Marcos. Pues nuestra segunda pregunta de la noche, como no podía ser de otra forma esta semana, hace referencia al reciente fallecimiento del expresidente de la Xunta, Manuel Fraga. Pero antes de formularla, como siempre, permítame recordarle a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, vamos con el correo de Rocío Carracedo, una espectadora que quiere saber si hay planes concretos más allá del funeral para homenajear al expresidente de la Xunta. Sabe que se ha hablado de dedicarle una calle en Madrid y otra en Lugo, pero quiere saber si se barajan otro tipo de iniciativas de homenaje para el expresidente y ya de paso si les parece apropiado que se le dediquen calles. Señor Santalices, ¿usted tiene idea de si hay algún otro tipo de...? Teño algunha idea, estáse algunha idea, claro, é un asunto que compete á dirección do partido, pero teño entendido que hai o funeral do día 21, vai haber un
teño entendido tamén que vai haber un homenaxe político no mes de un reconocimiento público no mes de febreiro, independientemente dos homenaxes que se van a facer en todas as provincias, porque penso que Fraga, o presidente Fraga merecía isto. Hai unha cousa que antes comentaba Tuco, que il sabe que efectivamente isto foi así. Fraga chega a Galicia para sustituir, porque gana as eleccións, a González Laxe. Ti sabes que nós como sanitarios, ti era xerente, eu tamén era xerente, tiñamos un problema que estábamos demandando as transferencias sanitarias de fai moito tempo, pero Felipe González non recibía a Laxe. É unha cousa curiosa, non nos recibía. Cando chega Fraga a Galicia, a primeira cuestión que pon encima da mesa é que ten que ser recibido por Felipe González, o presidente do goberno. O Felipe González o recibe. Aí creo que empeza a gran parte do que despois do que xa é o noso autogoberno, porque se inicia un proceso de transferencias á nosa comunidade autónoma. Transfírense primeiro a sanidade, que foi un logro importantísimo, e depois empeza o plan de infraestructuras e demais. Por lo tanto, penso que isto é de xusticia reconocelo. O aporte, o que preguntaba o telespectador, si Fraga merece calle, eso é a propia ciudadanía que non impulsa. E iso se verá, iso se vai a ver. E eu creo que, desde logo, hai que reconocerlle que un home que ganou durante 16 anos, con amplias maiorías, as eleccións, iso é señal de que ten un respaldo e un sentimiento do pueblo hacia él que nadie o pode negar. Outras cousas son, non vou entrar no que vos comentaste de Seiquiante, pero a min preguntaronme sobre o balance da legislatura de Manuel Fraga, son 16 anos que ganou ininterrumpidamente, con porcentajes de participación altos e con porcentaje de apoio á súa xestión excesivamente altos. Nada máis que dicir sobre esta cuestión. Señora Pontón, quere comentar algo? Creo que ninguén cuestionou que gañara as eleccións, é un feito obxectivo. Aí non vamos a entrar nese tipo de discusión. Creo que en todo caso, gañar eleccións non xustifica que todo o que fai un goberno nin teña apoio popular, nin sexa bo en termos obxectivos. Que lle estás chamando parvos aos galegos? Eu non lle estou chamando parvos a ninguén. Pero, por exemplo, este goberno, se nos poñemos así, o goberno de Manuel Fraga foi o que puxo en marcha a Cidade da Cultura, e se tú fas unha enquisa entre os galegos e as galegas, verás como seguramente unha ampla maioría están en desacordo con ese proxecto. Houbo reximes que logo tiveron un sesgo autoritario que chegaron ao goberno, bueno, autoritario quídome corta, despois de procesos electorais, é o único que eu quero matizar. E é tan lexítimo que existan persoas que apoien un proxecto político como o do PP, como outras que cremos que en termos obxectivos os 16 anos de Partido Popular, presidido por Manuel Fraga Iribarne, en termos reais para o país, supuxeron unha perda de peso económico no ámbito da pesca moi importante, supuxeron a destrucción de moitos postos de traballo no noso país, o sacrificio dunha parte importante da nosa capacidade productiva, e que máis alá do que son carreteras que creo que fai calquer goberno, temos un problema demográfico evidente, dicir, que ten moitas carencias estruturais, que de aí a decir que isto foi o mellor, non sei, o goberno supremo en todo o mundo, sinceramente penso que hai unha distancia evidente. A respecto da cuestión de dedicarlle rúas, creo que coñecida a posición que ven mantendo o Bloque Nacionalista Galego en Santiago de Compostela cando se decidiu poñerlle o nome dunha rúa. Nos a manifestamos que non nos parecía apropiado e fundamentalmente por a súa vinculación co réxime franquista. Creemos que hai unha lei de memoria histórica que as administracións públicas teñen que respetar, e a mesma posición que mantivemos estes días nunha polémica que tamén hai en Lugo, onde o alcalde socialista Orozco lle quere dedicar unha rúa, e a nosa posición tamén é contraria, porque eu xa son pouco partidaria a que as rúas teñan que ter nomes de persoas, non son nada personalista nese terreo, pero creo que neste caso, estaríase ademais incumplindo unha lei como é a Lei de Memoria Histórica.
Bien, nosotros hemos salido a la calle a preguntarle a los ciudadanos de a pie, ya sé que siempre hago el mismo comentario, no es una encuesta científica lo que hacemos, pero hemos salido a la calle, como todas las semanas en nuestra sección de La Calle Opina, a preguntar la valoración que hacen los ciudadanos de a pie del expresidente de la Xunta de Galicia. Esto es los testimonios que hemos recogido. A pie de calle, la muerte de Manuel Fraga no dejó indiferente a nadie. El día después de que se conociera su fallecimiento, en Galicia Opina quisimos recoger algunas de las opiniones que los gallegos tienen del expresidente de la Xunta, un recuerdo marcado por el trabajo del veterano político al frente del gobierno de nuestra comunidad. Debe ser recordado como un gran estadista e unha boa persona. Foi unha persona importante para España, na transición e para Galicia tamén, claro. Unha figura importante, precisamente por eso, porque ademais dúas épocas, a ditadura e a democracia, e fixo un paso bastante ejemplar no caso del, me parece a min. Foi unha figura bastante importante para Galicia, fixo moitas cousas, que despois dixese cousas que non eran lóxicas, pois oye, iso é cousa del. Una eminencia irrepetible. ¿Cómo cree que debe ser recordado entonces? Como uno de los mejores gallegos. Fixo que fixo, pero tamén alguna cousa boa fixo, o sea que tampouco hai que quedarse con un lado. Bueno, esas eran las opiniones recogidas en nuestras calles. Desde luego la imagen, la figura de Fraga no es indiferente para nadie, ¿no? Pues con estas imágenes, con estas valoraciones yo les despido. Muchísimas gracias, señor Cerviño, por haber participado en este programa. Señor Santalices, encantada de tenerle aquí. Muchas gracias. Y señora Pontón, como siempre, muchas gracias. A todos ustedes, muchísimas gracias por su atención. Les espero, como siempre, el próximo martes. Entrevistaremos a Francisco Jorquera, que es ya candidato de su formación, del UPG, a la presidencia de la Xunta de Galicia, el martes a las 10:30 de la noche. Hasta entonces, muchísimas gracias y pasen una feliz noche.